Ribeira e Porto do Son repetirán colaboración na solicitude do que será xa o sexto obradoiro de emprego conxunto. O Taume 6 contempla a formación de 20 desempregados nos módulos de carpintería e xestión forestal. Neste último, os alumnos traballarán na reforestación das áreas de Couso e San Alberto en Ribeira. 20 alumnos que, como saben, van a poder estar 9 meses e que no caso do Concello de Ribeira, pois pretendemos que o que son os rapaces que traballen no eido forestal se dediquen a dous lugares emblemáticos, un deles o de Couso e outro no que temos moita ilusión e que ademais, desgraciadamente, moitas veces se ve condicionada a súa paisaxe polos desalmados que botan residuos en este e outros montes como é o de San Alberto. Aí van a ser as dúas actuacións principales de poder traballar no que é a reforestación con árbores autóctonos. No Concello de Porto do Son realizarán tarefas de prevención de incendios naquelas parcelas catalogadas de alto risco, comprendidas nas parroquias de Xuño, Camaño, Baroña e Ribaseira. Os alumnos do módulo de carpintería traballarán principalmente na posta a punto das pasarelas de madeira que percorren o litoral de ambos os dous municipios. Pois, pero vamos a repasar moitas das pasarelas, moitos dos quilómetros en pasarelas que temos en Porto do Son, non? Aparte que ahora estamos tamén cun proxecto, queremos unir casi os 30 kilómetros que temos de costa cunha inversión de 50.000 euros. Acabamos de facer pois, unha pasarela que une a Playa de Ornanda que a Playa da Gafa e así queremos continuar pois, hasta lindar co Concello de Ribeira, aproveitar as sendas peoniles. É un proxecto que queremos de cara a esta legislatura, estes 4 anos. Non? As actuacións complementaránse coa dotación de mobiliario urbano. Dende ambos os dous concellos confían en que se manteñan os altos índices de inserción laboral que presentan estas dúas modalidades formativas con gran demanda na comarca.